Pois moi boa tarde a todas e a todos. Para min é un prazer, un ano máis, estar presente nesta inauguración das 34 xornadas Luisa Sorei, que ademais levan por título Soutos de Castiñeiro cos sistemas multifuncionais, algo que nos define moitísimo como provincia e que estou seguro que as persoas que me acompañan, especialmente neste caso pois Antonio Rigueiro, a parte de coordinador, profesor, catedrático, e un vello coñecido desta casa, pois nos van a expoñer en detalle os pormenores desta primeira charla inaugural. De todas formas, acompáñame tamén don Juan Manuel Lema Rodicio, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, unha persoa, especialmente un órgano co que mantemos unha constante colaboración dende fai moitos anos, porque producto desa colaboración, pois un desos produtos son precisamente estas xornadas dunha altísima calidade científica e investigadora que ao final pois lle dan ese valor engadido a todo o que tratamos de facer elevar a través das nosas políticas públicas. Sen máis dilación, despois pecharei un pouco esta presentación. Cédolle a palabra a don Antonio Rigueiro Rodríguez. Moi boas tardes, señor diputado de Promoción Económica e Social, señor presidente da Real Academia Galega de Ciencias. Botamos a andar esta edición número 34 das xornadas Luisa Sorei, que levan ese nome, están dedicadas a Luisa Sorei, que foi un médico moi coñecido na cidade de Lugo, falecido hai uns anos. El foi vicepresidente da Real Academia Galega de Ciencias e tamén secretario da Real Academia Galega de Ciencias. O vimos homenaxeando desde que faleceu, dándolle a estas xornadas o seu nome. Este ano, pois, quixemos dedicalas aos Soutos de Castiñeiros, esa árbore emblemática tan importante para Galicia e para os galegos desde hai moitos séculos, seguramente milenios. A razón pola que retomamos este tema é que se aprobou recentemente o goberno galego un plan estratégico do castiñeiro e da castaña, que trata de dar pulo, por unha parte de promocionar a recuperación de soutos vellos e, por outra parte, a creación de novos soutos, atender problemas sanitarios desta especie, mellorar a transformación, a industrialización e a comercialización das castañas. Entón, como se están poñendo en marcha axudas, incentivos, en relación coa conservación de soutos e da creación de novos soutos, pensamos que é un bon momento para dedicar este ciclo, estas xornadas, a aspectos técnicos relevantes, como é, por exemplo, o material vegetal para a creación de novos soutos, o aspecto sanitario, a conservación de recursos xenéticos, as técnicas de implantación culturais e selvícolas, volver a poñela sobre a mesa, porque constantemente hai avances nestes eidos, e seguramente haberá persoas interesadas, entre eles, suposto, os que estades hoxe aquí e os que nos siguen polo canal de YouTube da Real Academia Galega de Ciencias, que lles poden ser de utilidade, que lles poden ser de interés, pois estes temas que se van ir impartindo ao longo das xornadas. Eu quero agradecer á Deputación Provincial de Lugo, como sempre, o seu apoio, e este ano, ademais, que podamos retransmitir por YouTube, polo canal de YouTube da Academia, estas xornadas para as persoas que non poden estar aquí presencialmente. Eu penso que é un avance importante. Moitas gracias tamén aos asistentes. Inscribíronse máis de 120 persoas nestas xornadas, o que indica
é un tema que atrae, non? Que é de interese para moita xente, non? Que é o que nos pretendemos tamén. E, por suposto, moitas gracias tamén aos ponentes, aos relatores, non? As persoas que van impartir as 7 leccións en cada unha ao longo das xornadas. E, bueno, algún deles está aquí presente e les agradecemos tamén que aporten os seus coñecementos, as súas experiencias, os avances que van conseguindo en relación co cultivo do castiñeiro, coa súa sanidade, coa mellora xenética, que, polo tanto, que poidades disfrutar todos deses coñecementos, desas experiencias e deses avances. Mais nada, pola miña parte, darvos a benvida a esta edición número 34 das Xornadas Luisa Sorei. Pois moitas grazas, Antonio, como sempre. E ten a palabra neste momento don Juan Manuel Lema Rodicio, presidente da Real Academia Galega de Ciencias. 2 minutos, nada máis para agradecer primeiro os presentes, tamén os que están na derradeira fila, que se escoitaba moito mellor dende adiante de todo, pero, bueno, ali na derradeira estades ali máis cómodos. Pero, bueno, tamén os que nos siguen polo canal de YouTube, pero especialmente os meus agradecementos á Diputación Provincial de Lugo, ao diputado Pablo Rivera, que dende hai anos ten a amabilidade de presidir esta inauguración, e, por suposto, ao académico profesor Antonio Rigueiro, que é o alma mater deste ciclo. Ciclo que levamos xa 34 anos, parece unha cousa doada de conseguir, pero 34 anos, ao longo dese tempo, se se miran os temas que se trataron, é increíble, pero non están repetidos. E son todos temas relacionados co medio ambiente, coa explotación sostible de recursos naturais, temas que sempre teñen moita importancia, non tan só a nivel de Lugo, a nivel provincia de Lugo, sino tamén a nivel de Galicia. É un tema xa non só económico, sino tamén social. Por lo tanto, creemos que é un tema monotema, que é o que se sigue durante estes 34 anos, que creemos que ten moita demanda e aos asistentes que están interesados no curso, pois así o demostran, verdad? Simplemente agradecer de novo que a Diputación este ano tivera ben implementar o sistema de transmisión por streaming. Tiñamos moita demanda, outros anos o fixemos dun xeito un pouco máis manual, este ano vai ser moito máis profesional e, polo tanto, todos os que están seguindo estas xornadas a distancia, pois que desexamos que teñan unha moi boa recepción e moi boa calidade de transmisión. Sin máis, pois, de novo, agradecer a vosa presencia. Grazas. Pois moitas gracias, presidente da Academia, académico Antonio Regueiro, compañeiro, como decía, desta casa. Eu tampouco vou enredar moito, porque din aquelo de que para falar en público unha das regras é acabar pronto para que te aplaudan, da igual o que digas, ou casi da igual. Pero quero darvos a benvida a este foro, este magnífico foro, que son as Xornadas Luisa Sorei un ano máis. Un ano no que, como moi ben decían as persoeiros que me precederon, incorporamos esta tecnoloxía a través do Servicio de Audiovisuais desta casa, que é un valor engadido a sumarlle por o grado alto de demanda que teñen estas xornadas a realización deste tipo de eventos. E tamén quero agradecer a todos os relatores, a todos os ponentes, a propia Academia Galega de Ciencia, que dá un paso ou eleva un paso máis a importancia de ter que celebrar estas xornadas aquí en Lugo, porque sea un auténtico referente, a incansable colaboración do profesor Antonio Rigueiro, que incansablemente, ano tras ano, é capaz de non repetirse e innovar nos temas a abordar. E quero aproveitar tamén este foro, permitirme a licencia, de que estas xornadas que se fan en colaboración ca Academia Galega de Ciencia, pero tamén do Campus Terra da USC,
que isto das titulacións, que vimos que había recentemente unhas polémicas en torno á posibilidade de quitar algunhas titulacións do Campus Terra, pois eu equiparo un pouco isto das titulacións aos dereitos, son moi difíciles de conseguir e moi fáciles de perder. E dende logo anuncio que desde esta institución non vamos a dar ningún paso atrás que vaya en detrimento da calidade do noso Campus Terra. Eso que quede absolutamente claro, non? Un exemplo magnífico de que apoiamos o Campus Terra, que apoiamos a universidade, son esta nova edición das Xornadas Luisa Sorei, dun tema tremendamente interesante como é a recuperación dos outos de Castiñeiro. A Deputación de Lugo, colaboración co profesor Antonio Rigueiro, tamén temos unha experiencia piloto da que estou seguro que falará, que tamén foi premiada e galardonada, e nos parece un acerto a elección do tema destas xornadas, porque necesitamos novos impulsos para poñer en valor o noso territorio. Creemos que a recuperación dos outos de Castiñeiro pode ser unha excelente oportunidade para falar e fixar poboación no rural. Vimos como nesa experiencia piloto unha das principais complicacións que existían eran a propia delimitación dos núcleos dos outos, dos propios outos, había problemas xurídicos da titularidade dos mesmos e despois había a dificultade de ter que facer o sistema de recolleita porque non había unha familiarización clara con como facelo. Creo que estas xornadas poden ser de altísimo interés para poñer riba da mesa oportunidades de fixar poboación, de que o territorio avance, de que o rural teña outras posibilidades ou outros complementos productivos, porque producimos moitísima castaña, pero o seu aproveitamento, como seguramente vos trasladarán os especialistas, tal vez non sea o axeitado. E a través da propia ISP desenvolver mecanismos ou incentivar que se realicen este tipo de cuestións, pode ser unha alternativa ou, como dicía, un complemento para poder quedarse no rural que tanto necesitamos e que tan despoboado está nesta provincia. Así que reitero os meus parabéns tanto á Academia como ao coordinador das xornadas, o profesor Rigueiro. E sen máis dilación, vamos a deixarnos co que realmente importa, que esta charna inaugural, esta conferencia inaugural do señor Rigueiro sobre os outos de Castiñeiros e ecosistemas multifuncionais. Moitas gracias.
Gracias. Todos os bosques, non? E todas as masas de árbores pois realizan unha función múltiple, non? Normalmente atribúenselles tres funcións, unha económica, outra ecolóxica e outra social. E, bueno, entre os bosques que temos en Galicia, pois os castiñeiros, os outros de castiñeiros, pois son, de alguna maneira, pois un exemplo primordial, non? Porque en canto ao cumplimento desa triple función. Proporcionannos pois múltiples produtos, froitos, as castañas, madeira de boa calidade, cogumelos, poden compatibilizarse con outros cultivos. Desde o punto de vista ecolóxico, pois, bueno, contribúen tamén á conservación dos solos, a regular o ciclo, o réxime hidrolóxico e a mellorar a calidade das augas. E, desde o punto de vista social, pois, crean emprego e contribúen a dinamizar a economía, pois, en comarcas deprimidas socioeconómicamente da xeografía social galega. Por lo tanto, son bosques que non somente son importantes agora, na actualidade, non? Foron moi importantes tamén no pasado, dende hai centos, seguramente miles de anos, como decía hai un momento, porque a súa madeira pois foi tivo unha gran importancia, unha gran relevancia na construcción no rural, como elemento resistente, as vigas, pero non solamente as vigas das casas e dos corrales, sino incluso de construcións pois xa de máis envergadura, non? Como pode ser os pazos ou os mosteiros. Non? E os froitos, as castañas, pois foron unha base importante da alimentación, a principal fonte de hidratos de carbono tanto para os humanos como para o gando doméstico, ata que se xeralizou o cultivo da pataca, como sabedes, pois un cultivo traído de América por Cristóbal Colón, pero que como cultivo en Galicia pois non se xeralizou ata o século XIX. De feito, nos primeiros tempos, as patacas que non foron moi ben acollidas, non foron moi ben recibidas polos galegos, non? Unha cousa rara que aquí non se coñecía, unha forma irregular, con eses ollos que teñen, que ademais se crían baixo da terra. E, bueno, tardaron en entrar, en cultivalas adoito, axudou a que se familiarizaran con elas o feito de que tamén no século XIX pois, os castiñeiros viñeron a menos, porque unha doenza coñecida co nome da tinta, que é mortal para o castiñeiro, pois adquiriu unha especial virulencia. E entonces desapareceron moitos outos en Galicia, e de alguna maneira pois, os galegos daquela época pois se viron obrigados, non, a apostar pola pataca, aínda que inicialmente pois non lles gustaba moito. Así, nalgúnas zonas de Galicia pois lle chamaban as patacas nos primeiros tempos castañolas ou castañas da terra ou castañas mariñas, porque viñan sustituir o papel que na alimentación viñeran desenvolvendo as castañas. E hai uns anos, nunha charla nun instituto na zona de Ribeira, creo recordar, pois falándolles destes temas e de que nalgúnas zonas de Galicia pois lles chamaran inicialmente as patacas castañas e castañolas, acercouseme un alumno e dixeme: é que no meu pobo ainda lles chaman castañas as patacas.
E logo, ocorreuseme mirar no dicionario da Real Academia Galega, está aceptado actualmente, non? Ainda hai zonas de Galicia onde lle chaman castañas as patacas. O tema que eu vou desenvolver pois é os outros de castiñeiros entendidos como sistemas agroforestais. Decía que os castiñeiros e os outros pois, os proporcionan pois, múltiples produtos, se poden compatibilizar con outros cultivos, poden producir pasto, outro tipo de produtos como poden ser os cogumelos, e todo iso pois, encaixa perfectamente no que é a definición de sistemas agroforestais, como veremos dentro de un momentiño. Pero quero comezar con esta transparencia, non? Que de alguna maneira, ou con esta proxección, que de alguna maneira é explicativa do gran importancia, do gran cariño que os galegos lle tivemos e lle temos ao castiñeiro. E é unha proxección que lle roubei pois, a un amigo e colega aquí presente, Pablo Gontán Fraga, porque me gustou. Está no cemiterio de Rábade e di que de todas as árbores que hai en Europa o castiñeiro é a que máis anos pode chegar a vivir. Bueno, isto é relativo, non? Hai outras árbores como o teixo que tamén poden ser moitas veces centenarias ou incluso milenarias. Fai máis de 40 millóns de anos xa había castiñeiros na Terra e fai só alrededor de 2 millóns de anos que apareceu o home. En Galicia hai castiñeiros espontáneos dende moi antigo, de feito considerase unha árbore autóctona en Galicia, pero as variedades que dan boas castañas foron introducidas polos romanos, estendendo o seu cultivo por toda a rexión. A castaña é alimento para moitos animais e tamén para o home, e a súa madeira é unha madeira noble, moi valorada pola súa longa duración, e, como din os vellos, o castiñeiro é eterno. Durante moito tempo, hai todavía algunhas publicacións, algúns libros que o inclúen, que atribúen a introducción do castiñeiro en Galicia aos romanos. Pero a verdade é que esa é unha posibilidade, unha teoría que está desbotada, non? Científicamente desde hai tempo. Hoxe acéptase que o castiñeiro é unha árbore autóctona en Galicia, porque hai testemunhas de análisis palinolóxicos, de análisis palinolóxicas de pole en turbeiras, e tamén de outros rexistros fósiles que nos indican que hai xa moitos miles de anos que había castiñeiros aquí en Galicia. O que sí parece ser que fixeron os romanos, que xa coñecían o castiñeiro e utilizaban, incluso facían fariña de castañas e pan de castañas, e era unha base importante na alimentación das tropas dos romanos, que, como sabedes, pois era un pobo moi loitador, moi guerreiro. Eles coñecían algunhas variedades e é de supoñer que naquelas comarcas, aquelas zonas, aqueles países que eles iban conquistando, que levaran, que introduciran esas variedades e algunhas técnicas de cultivo, posiblemente. Aínda que hai estudos que indican que os outos en Galicia se realizaron bastantes despois da época romana, na Idade Media, e que tiveron bastante que ver, como sucedeu tamén, por exemplo, con outros cultivos, como o viñedo, as ordes monásticas, os mosteiros. O castiñeiro sigue sendo unha especie importante desde distintos aspectos, unha especie importante no eido económico, como comentamos, tamén no eido ecolóxico, desde o punto de vista paisaxístico, tamén o seu acervo xenético importante. Temos en Galicia máis de 80 cultivares tradicionais de castiñeiro, un patrimonio xenético que debemos conservar. E
ten unha importancia cultural tamén grande, non? Hai, por exemplo, celebracións, estamos en época de magostos, non? E hoxe, poucas parroquias e poucos lugares hai en Galicia que non celebren o seu magosto, e outros aspectos que comentaremos tamén, porque este patrimonio cultural material e inmaterial alrededor, en torno ao Castiñeiro, tamén é importante. Desde o punto de vista económico, son importantes os seus froitos, as castañas e a súa madeira, unha madeira que é moi durable, se non se humedece, se non se molla, e que é moi resistente á flexión, por iso foi moi importante na construción como elemento resistente para facer as vigas. Normalmente, cando falamos de soutos, diferenciase, ou é frecuente que se diferencien dous tipos de soutos, os que se chaman soutos mansos, que son as plantacións de castiñeiro dirixidas á produción de froito, aínda que, en algúns casos, tamén ten importancia a produción de madeira, porque hai cultivares, hai variedades de castiñeiro que non só producen boas castañas, senón que tamén producen vigas, tamén medran dereitas os enxertos, e, polo tanto, ten importancia tamén desde o punto de vista da produción de madeira. E estes outros mansos, que son, lóxicamente, bosques artificiais, bosques antrópicos, bosques creados polos humanos, o que non merma a súa importancia. Poden ser creados coa plantación de castiñeiros enxertados, con cultivares, con variedades produtoras de castaña de calidade. Nese caso, o portaenxerto pode ser castiñeiro do país, castaña sativa, ou pode ser o castiñeiro híbrido resistente á tinta, castaña coudercí. Normalmente recoméndase o portaenxerto de castiñeiro híbrido naquelas zonas onde hai máis probabilidade ou máis perigo de incidencia da tinta, que soe ser nas altitudes máis baixas, por debaixo de 500, 600 metros de altitude. E nas zonas máis altas, e sobre todo nas montañas orientais, estáse aceptando a plantación de castiñeiro insertado sobre patrón ou padrón de castiñeiro do país, de castaña sativa, aínda que, lóxicamente, é sensible a doenza da tinta, é dicir, que se corre un risco de que poida ser atacado por esta doenza. E outra forma de crear soutos mansos é plantando directamente castiñeiros híbridos resistentes á tinta, produtores directos de castaña de boa calidade, porque dentro das dúcias de clóns de híbridos de castiñeiro resistente á tinta, hai algúns que teñen unha boa aptitude para producir froito, outros unha boa aptitude para producir madeira, e outros teñen a doble aptitude, producen madeira e castañas de aceptable calidade. Diferencianse os soutos bravos dos mansos. Os bravos dedícanse fundamentalmente a produción principal é a de madeira. Neste caso, plántanse castiñeiros do país non enxertados, castiñeiros nados de semente, os que se chaman tamén francos, ou clóns de castiñeiros híbridos de aptitude madeireira. Ás veces, algúns, por exemplo, destes castiñeiros do país non enxertados que nacen de semente, resulta que tamén producen castañas de aceptable calidade, pero iso non o saberemos ata que teñamos as primeiras producións. En cambio, cando creamos un souto manso con castiñeiro enxertado, cunha variedade determinada, sabemos que as castañas van a ser as correspondentes a esa variedade ou a ese cultivar, como é lóxico. Normalmente, os outros mansos, son, como decía, castiñeiros enxertados. Aí vemos nesa fotografía un exemplo dun enxerto. Nese caso é un enxerto de coroa e, ademais,
ben feito e con éxito, non? Porque prenderon prácticamente todas as pugas. Este inxerto de coroa no castiñeiro a veces non se considera o mellor modelo, non? Porque cando as pugas son pequenas, están pouco adheridas, pouco prendidas ao padrón, solamente pola casca, non? Pois son facilmente rotas ou caen cun vento un pouco forte. Vemos un exemplo dun souto, e normalmente os soutos cando están en produción, cando están cultivados, aproveitados e aplicando os tratamentos culturais e silvícolas do que nos falará o profesor Roque Rodríguez Soalleiro dentro de uns días, pois normalmente teñen ese aspecto, teñen esa pinta que vemos aí nesa fotografía. É frecuente tamén que o sotobosque que este limpo, como vedes aí, para poder ver e apañar as castañas con facilidade. Non hai datos totalmente fiables da superficie ocupada polos soutos en Galicia. Estímase que hai, según os datos do último inventario forestal, que os datos de campo se fixeron xa hai uns cuantos anos, agora estáse facendo un inventario continuo inventario forestal continuo de Galicia, pero non hai datos todavía concretos de superficie ocupada polas distintas especies. Entón, os datos dos que dispoñemos amosan unhas 50.000 hectáreas de castiñeiro en Galicia, e desas 50.000 hectáreas, aproximadamente unhas 30.000 hectáreas serían soutos mansos, fundamentalmente. En canto á produción de castañas, deses soutos mansos, agora estou me referindo aos soutos mansos vellos, antigos, centenarios, que temos espallados, sobre todo, polas montañas da parte oriental de Galicia, porque, aínda que o castiñeiro e os soutos existiron no pasado en toda Galicia, porque a castaña, como decíamos, era unha fonte importante, un elemento moi importante na alimentación, pero nas zonas máis baixas é onde a incidencia da doenza da tinta foi maior, e, polo tanto, desapareceron moitos soutos nas zonas máis baixas e nas zonas del litoral de Galicia. E esa é a razón tamén pola que se conservaron e chegaron aos nosos días moitos soutos vellos, centenarios, nas zonas de montaña, sobre todo das provincias de Ourense e de Lugo, porque nesas zonas con clima máis continental e tamén zonas máis frías, pois os fungos causantes da doenza da tinta, o xénero Phytophthora, pois tiveron máis dificultades para actuar. A produción deses soutos vellos sitúase entre 1.000 e 2.000 kilos de castañas por hectárea. Fálase de que poden chegar a 5.000 no caso de soutos creados de novo, con variedades de calidade e con os tratamentos culturais e selvícolas moi esmerados, por exemplo, con fertilización, con rega, por goteo, etc. Pero, por eso, ás veces se di, e se ve nos medios de comunicación, que o castiñeiro, destas plantacións modernas, e ben deseñadas, e ben tecnificadas, pois é un cultivo moi rendible, porque 5.000 kilos por hectárea, un precio de €1,5 ou €2 por kilo, pois hai moi poucos cultivos agrícolas e ningún forestal que igualen ese rendimento económico. En Galicia colleitanse anualmente e comercialízanse do orde de 20.000 toneladas, uns 20 millóns de kilos de castañas. O 50% a metade das que se colleitan en España. Pero, claro, esa produción é moi irregular. Últimamente tivemos uns anos malos, este ano moi malo. Entón, eses 20 millóns de kilos é un dato promedio, pero que non sempre se acada, non sempre se cumplen. O 50% comercializanse en fresco, o 40% dedicas á industria de primeira transformación, sobre todo pelado e conxelado,
E o 10% pois, a industria de segunda transformación, que é a elaboración de fariñas, de confituras, marrón glacé e cousas deste tipo. Entre o 20 e o 30% dedícanse ao mercado nacional, e do 70 ao 80% exportanse a uns 30 países. As castañas galegas pois, son moi apreciadas no resto de España e tamén en países de Europa, asiáticos, de América do Norte e do Sur. Para as industrias asentadas en Galicia pois non é suficiente coa colleita que facemos en Galicia, impórtanse pois a metade das que se colleitan, 10 millóns de kilos, sobre todo de Portugal e de Extremadura. Desde o ano 2009 temos en Galicia unha indicación xeográfica protexida que nos falará en detalle destes temas de comercialización e de industrialización, porque teñen unha conferencia no ciclo. Esta indicación xeográfica protexida pois protexe no mercado nacional e internacional as nosas castañas. Unha información promedio de algúns do valor nutritivo das castañas. É que ten un contido alto en hidratos de carbono, como era de esperar, aceptable en proteínas, é moi baixo en grasa entre os froitos secos, porque as castañas normalmente sitúanse no mercado, na comercialización no grupo dos froitos secos, pero o contido en grasa é moi inferior ao de outros froitos secos, como pode ser a améndoa, ou a noz, ou a avelá. As nosas castañas teñen un maior contido en azúcares que as de outras zonas, son máis doces, teñen un contido en proteínas e en aminoácidos esenciais de alto valor biolóxico, moi baixo contido en grasas, como comentamos, alto contido en vitaminas e minerais, baixo contido en gluten, porque son aceptables para algunhas persoas celíacas, e teñen unha alta relación potasio-sodio, o que as fai recomendables, ou polo menos que as poden tomar as persoas que teñan, as que lle recomendan dietas baixas en sodio, como as persoas hipertensas. Como comentaba, a produción anual nos outros vellos pois é moi irregular. Aquí temos uns datos de experiencias nosas. Por exemplo, no ano 2013, pois vemos que no ciclo de produción, pois, que normalmente son os meses de outubro e novembro, 1.600 kilos por hectárea. O ano seguinte, no 2014, pois casi se duplica esa produción. E logo, nos anos 16, 17 e 18, aos que corresponde esta gráfica, pois as producións son moi baixas, porque aí xa estamos en épocas de incidencia da vespiña do castiñeiro. E no ano 2018 pois foi o ano daquela nevada importante no mes de outubro que rompeu, esgazou as copas de carballos, de castiñeiros, que todavía tiñan follas e, polo tanto, mermou moi considerablemente a produción de castaña. Nesta gráfica vemos que hai un indicador no eixo horizontal CBCA, porque é unha experiencia dun sistema silvopastoral, con porco celta, carga baixa e carga alta, pero as cargas non teñen unha especial incidencia na produción de froito. Pero vemos que estamos por debaixo, e incluso bastante por debaixo, no ano 2018, debido precisamente a esa incidencia da nevada e tamén xa das tardías e da propia vespiña, que estaba todavía actuando con forza, porque a vespiña entrou en Galiza hai uns 8 anos aproximadamente. Pois vemos que a produción baixísima, do orde de entre 100 e 200 kilos por hectárea. Os outros vellos teñen unha problemática que tamén é vella, tamén é antiga e tamén é conocida, é que
A ver se agora con este plan estratégico pois se consigue solucionar polo menos algúns dos aspectos que imos comentar. Por unha parte, a propiedade. Os outros de Castiñeiros, como o terreo forestal e agrícola en xeral en Galicia, pois é de minifundio, microparcelas, nalgúnas comarcas hasta 9 parcelas por propietario, pero cunha superficie media de 1.600 metros cadrados. Isto dificulta, lóxicamente, a aplicación de tratamentos culturais, selvícolas, e incluso de colleita e de comercialización. Aquí, esa figura que crea a Lei de Recuperación da Terra Agraria que aprobou a Xunta de Galicia hai 2 ou 3 anos, unha figura que acaban de poñer en marcha ou que van a poñer en marcha con carácter inminente, que é o da agrupacións de propietarios para a xestión conxunta, pois pode ser interesante. Estes días, hoxe ou onte, saía nos medios de comunicación que se creaba unha agrupación de xestión conxunta na parroquia de Vilar, no Courel, na que lles ardeu o Souto co importante incendio, o desastroso incendio do ano pasado. Estáse traballando na creación de outras, por exemplo, en Paradela. E, bueno, é unha figura que eu penso que pode dar xogo, non somente no eido dos Soutos, tamén no eido dos terreos forestais e agrícolas en xeral. No eido forestal, intentouse superar o minifundio primeiro cas UXFOR, aquelas unidades de xestión forestal sostible, e logo cas SOFOR. Pero, bueno, ainda que se crearon algunhas, tanto UXFOR como SOFOR, son fabas contadas. Desde logo o problema non se solucionou, nin se vai a solucionar con esas figuras. A ver se esta, das agrupacións de xestión conxunta, ten máis éxito, porque a verdade é que é unha necesidade dada a parcelación que temos en Galicia. Unha elevada dispersión física das parcelas de cada propietario, e incluso a tipoloxía de propiedade. Cos outros de Castiñeiros hai comarcas, hai parroquias, hai zonas nas que os propietarios teñen unhas parcelas, cada un con unha superficie determinada de souto, xeralmente en varias parcelas, como dicíamos. Pero hai outras zonas nas que non é así. Por exemplo, no Courel é frecuente un souto, pero os veciños, os propietarios, non teñen unidades de superficie ou trozos de superficie, non? O que teñen son castiñeiros concretos, que ademais se identifican co nome da familia ou co nome da súa casa, non? Por exemplo, aquí vemos unha fotografía dun castiñeiro coa letra H, no Courel, que non sei a que casa corresponderá, pero, bueno, iso está indicando que ese castiñeiro é propiedade dunha casa concreta da Serra do Courel, mentras que o terreo é propiedade común de todos eles. Incluso se dá, ás veces, a situación de fincas das que hai castiñeiros que son propiedade dun veciño, mentras que o solo é propiedade doutro. Eu, na miña aldea, teño algún caso destes. Sou propietario de algún terreo que hai algún castiñeiro que non é meu. Eu, algunhas veces, buscándolle razón a esas situacións, ocorreuseme que pode derivar, seguramente buceando en temas de arquivos e historia, eso se encontra o fundamento, pero pode derivar da gran importancia que tivo a castaña na alimentación dos humanos e do gando doméstico. E, entonces, ao mellor, cando se vendía unha finca ou cando se facía unha partición dunha herencia, pois, ao mellor, a un herdeiro lle correspondía un terreo, pero os castiñeiros que había nel se repartían para que todos os irmáns tiveran algún árbore, algún castiñeiro, dada a importancia que tiña para a economía doméstica. O despoboamento no medio rural, evidentemente está condicionando o despoboamento e o envellecemento da poboación
pois del está derivando pois o abandono non somente de soutos, non? Tamén de prácticas agrícolas, gandeiras, prados, fincas de cultivo. E cando isto sucede, pois os soutos tenden a desaparecer. Os soutos, se non se aplican as prácticas culturais e selvícolas que necesitan e non se roza periódicamente o sotobosque para poder apañar as castañas, pois vai evolucionando, non? O souto normalmente están sobre terreo que corresponde a outros tipos de bosques. É dicir, que o terreo que ocupan os soutos normalmente no pasado, ou antes de implantar os soutos, pois eran, en moitos casos, eran reboleiras, bosques de rebolo, de cerqueiro, de cuercos pirenaica. E esas especies, se os soutos non se tratan adecuadamente, pois tenden a recuperar o seu terreo. E en Galicia pois hai zonas de soutos nas que se van convertindo paseniñamente en cerqueirais. Elevado número de propietarios descoñecidos ou inaccesibles, abandono do campo, absentismo, isto tamén é un problema xeral, non solamente nos soutos, sino incluso en fincas agrícolas, pero sobre todo en fincas forestais. A Xunta de Galicia pois trasladaba aos medios de comunicación hai uns meses que en algunhas comarcas de Ourense pois que había parroquias nas que o 50% das fincas eran de propietario descoñecido, non se sabe de quen son. As herdanzas non repartidas, entón, o mellor un herdeiro pois quere facer algo, pero os outros non queren, entón, pois, bueno, pois eso é así imposible facer nada. A mestura de variedades, este é un problema importante tamén de cara á comercialización das castañas, porque hoxe o mercado prefire, valora máis, paga máis, produto homoxéneo, é dicir, unha variedade concreta e, sobre todo, variedades que teñan un boca libre, que sexan grandes, que entren poucas nun quilo, que pelen ben, que estén pouco tapicadas, que se conserven ben. E, en cambio, o que temos nos outros vellos normalmente son mesturas. Incluso, ás veces, nunha parcela pequena, nun souto pequeno, a mellor de 1.500, 2.000 metros cadrados, pois temos 4 ou 5 ou 6 ou 7 variedades distintas. E iso, que no seu momento tiña a súa lógica, porque a castaña era tan importante que tiñan que asegurar a produción. Entón, poñían variedades de cedo e variedades de tarde. Se había unha xeada temperá, as de cedo non producirían, pero as de tarde sí. Mesturaban variedades, unhas boas para asar, outras boas para cocer, outras boas para secar. Tiñan que asegurar que iban ter castañas e que iban ter que poder disfrutar das castañas, comer castañas durante todo o ano. Entonces, esa mestura de variedades non era algo, bueno, porque lle salía así ou algo aleatorio, non, era algo buscado, porque naquel momento, interesáballes que fora así. Pero, actualmente, iso, de cara ao mercado actual, pois é un inconveniente, e é un inconveniente grande, non? Porque ofrecen ao mercado un produto heteroxéneo que se valora menos e que, polo tanto, se paga menos. O sea, castañas mesturadas dun souto destes vellos, pois, ao mellor, se pagan a €1 o quilo, cando se é un produto homoxéneo, de calidade, seleccionado, pois pode chegar a €2 e máis o quilo. Bueno, en Portugal se fala ás veces de precios de hasta 3 e 4 euros por quilo. Bueno, e logo outro problema importante é a situación fitosanitaria, na que non vou entrar, porque hai outra conferencia que se dedica a este tema. Un problema moi importante. O castiñeiro é un árbore moi resistente, é moi resiliente, pero a verdade é que menos mal que o é, porque lle caen todas desde o punto de vista sanitario, como me imagino que xa sabedes e que veredes de todas maneiras na conferencia de mañá. Os soutos, decía que non somente producen castañas, non somente producen madeira, sino que, bueno, teñen tamén unha importancia económica desde outros puntos de vista. Por exemplo, desde o punto de vista de planta melífera. O castiñeiro é unha árbore a que van as abellas a buscar pole, a buscar néctar, a buscar propóleos.
E dese punto de vista ten unha gran importancia na produción melífera naquelas comarcas nas que abundan os soutos. Podemos establecer sistemas agroforestais, acompañando os soutos, sobre todo cando son novos, de outros cultivos. Os soutos son plantacións moi pouco densas, normalmente 100 pés por hectárea aproximadamente, polo tanto queda moita luz, moito espazo entre as árbores, sobre todo cando son novas, que se pode aproveitar para establecer outros cultivos, como poden ser froiteiras arbustivas, o arando nese caso, por citar unha, ou plantas medicinais, como a xanzá, como a genciana lútea, por citar outro exemplo. E tamén podemos establecer outros cultivos, como cereais. Na provincia de Ourense, no pasado, pois era moi frecuente cultivar centeo nos soutos. A colza. Aquí vemos un exemplo de cultivo de patacas baixo Castiñeiros, na illa de Tenerife. Tamén se pode aproveitar a montaneira, con porcos celtas, por exemplo, gando que aproveita as castañas, ou cando menos as castañas marruís, aquelas que non recollemos para comercializar. Podemos ter pasteiros baixo dos castiñeiros, esa é unha fotografía que corresponde a unha experiencia nosa de hai moitos anos, unha pradeira que se plantou con raigraxa inglés, trevo branco e dactilo, e sobre a que se plantaron castiñeiros híbridos, mentre os castiñeiros eran pequenos, que deixaban chegar luz, radiación solar ao solo, pois a produción de pasto era prácticamente a mesma que se non houbera árbores. Logo, cando foron cerrando as copas, o sotobosque foi evolucionando, foron desaparecendo as especies sementadas e foron establecendo outras herbáceas dali da zona menos productivas e de menos calidade pastícola, pero durante varios anos se puido compatibilizar o crecemento dos castiñeiros co aproveitamento pastícola do sotobosque. Ten importancia tamén de cara á caza, por exemplo, o xabarín, o corzo, nesta época alimentanse as castañas son un elemento importante na súa dieta. E os cogomelos. Os outros, os castiñeiros, son árbores que forman micorrizas con especies de cogomelos dos que teñen máis interese, máis importancia comercial, entre os que temos en Galicia. Cítase varias dúcias de especies de fungos superiores, micorrícicos, que se asocian co castiñeiro. Se falamos de sistemas agroforestales en Europa, normalmente estes son os tipos máis importantes, dos que eu subliñei dous aí, ou lle den cor amarela aos dous que, inda que se poden relacionar cos outros de castiñeiros máis prácticas agroforestais, pero eu voume centrar nesas dúas. Os cultivos ou colleitas en bosques, de carpóforos de fungos comestibles, plantas medicinais, plantas ornamentais, de interese culinario, etc. E o outro son os sistemas silvopastorais, a combinación de árbores ou arbustos, neste caso árbores, castiñeiros, e animais en pastoreo. Decía que se citan dúcias de especies de cogomelos asociadas ao castiñeiro. Eu vou falar solamente de 3 ou 4 especies as que son máis importantes, por non alargar demasiado a miña intervención. Esta é unha delas, a cantarela, o cantarelos divarius, e o cantarelus palens, que é moi parecido, pero de cores así máis branquecinas, non tan laranxa, como o cantarelus divarius. Estas son comestibles as dúas, de calidade semellante, moi abundantes nos soutos, sobre todo na primavera, e son setas que teñen interese comercial, das que se comercian, das que se venden no mercado. Os bolouros ou andoas,
tanto o boletus edulis como o boletus aéreos, este en menor cantidade en Galicia, ou boletus reticulatus ou estivalis, ou incluso o boletus pinícola, que ainda que se chama boletus pinícola, pois aparece preferentemente en bosques de piñeiros, non? Dai toma o nome de pinícola ou pinófilus, pero tamén aparece ás veces en bosques de frondosas e en soutos de castiñeiros. A marita cesárea, a marita dos Césares, a oronxa, pois é unha seta escasa en Galicia porque ten preferencia por clima mediterráneo. Posiblemente agora, co cambio climático e, polo tanto, co avance do clima mediterráneo en Galicia, que se prevé que vai a suceder, pois vai tendo cada vez unha maior presencia, non? De feito, hai algúns anos que é bastante abundante en soutos na comarca de Valdeorras. A comarca de Valdeorras que, claro, o clima é mediterráneo, non? Que é o que ela prefire. En colaboración con colegas do noso departamento, pois, onde eles está aquí presente, Roque, Rodríguez Sualleiro e Julián Alonso, pois estivemos facendo seguimento dunhas parcelas na Serra do Courel, facendo unha estimación da produción micolóxica, non? E son parcelas en bosques de faias, de soutos, de reboleiras, de aciñeiras, bosques de ribeira e piñeirais. E vedes a gran diferencia, non, que hai desde este punto de vista da produción micolóxica nos soutos en comparación cos outros tipos de bosques estudados. En soutos, a especie máis abundante que a de cor marrón, que son as cantarelas, a verde son os boletos, as andoas ou bolouros, os boletos do grupo Edulis, a verde máis clariña que aparece por aí, pois é a lepista nuda, e a azul do cimo, pois é a Rosula cianosanta. Vemos que en total pois, uns 140 ou cerca de 150 kilos por hectárea de cogumelos nun ano. Se multiplicamos por o valor de 6 euros por kilo, non? Que é un valor razoable, non? De pago ao produtor, ao colleitador de cogumelos para a súa comercialización, pois estaríamos falando duns 900 euros por hectárea. Se dicíamos antes que a produción de castañas pode andar entre 1.000 e 2.000 kilos por hectárea, e lle damos un valor de 1 euro por kilo, pois se son 1.000 kilos por hectárea, pois prácticamente o valor da produción de cogumelos igualaría, non, o valor da produción de castañas. Nesta outra gráfica, pois vemos que, xa centrándonos nas cantarelas, que é un cogumelo que, ainda que aparece, podemos atopalo casi todo o ano, e en distintos tipos de bosques, pero ten unha certa preferencia pola primavera. Es que disparas a produción, sobre todo no mes de xuño, pero, bueno, tamén nos meses de maio e xullo, pois hai unha produción importante, incluso no de novembro, non? Pero destaca o mes de xuño. E en canto aos outros de castiñeiros, como sistema silvopastoral, o sistema silvopastoral, podemos entendelo como que o gando, ainda que normalmente será con porco celta, non? Pero podría ser tamén con outros tipos de gando. Que o gando este no souto todo o ciclo productivo, que no caso do porco celta é máis dun ano, ou ben que o gando, o porco celta, no caso concreto do que imos falar, este soamente nos outos no período de ceba, 2 ou 3 meses, porque é moi importante que no período de ceba estes porcos celtas consuman castañas, porque iso lle dá unha calidade extraordinaria aos produtos, sobre todo o xamón, que é o produto estrela do porco celta. É un pouco o equivalente da landra de aciñeira ao porco ibérico nas dehesas. Tamén pode haber sistemas silvopastoriais con outras árbores, falando do porco celta, con carballos, tamén que aproveiten as landras, incluso con piñeiros e con eucaliptos, que non producen castañas nin landras, pero, bueno, en Galicia hai
explotacións de porco celta con estas árbores, en ese caso, para conseguir ese efecto importante de cara de mellora da calidade da carne co consumo de castaña no período de ceba, o que fan é levarlles aos piñeirais ou aos eucaliptais as castañas bolercas ou ruíns, aquelas que non sirven para comercializar e que teñen un precio moi baixo no mercado, do orde de 15 ou 20 céntimos o quilo. Se nos centramos xa nos sistemas silvopastorais con porco celta en soutos, pois, algunhas das vantaxes da cría do porco celta nestes sistemas, é dicir, o aire libre, pois son que axuda a resolver o problema dos xurros, dos purins, porque, lóxicamente, van a quedar repartidos mentras estén no monte, no souto. Permite o aproveitamento de terreos abandonados. Isto é moi importante nos soutos, non? Porque, como dicíamos antes, co envellecemento da poboación e a recesión demográfica do rural, pois moitos soutos quedan abandonados, xa non se recollen as castañas, non? Non hai datos fiables, pero estimase que un 50%, polo menos, das castañas que caen ao solo en Galicia, o chan en Galicia, que non se recollen. E, unha forma de poder sacarlles un rendimento pois é con estes sistemas silvopastorais. Unha menor necesidade de persoal, un aproveitamento da vegetación espontánea, polo tanto, menor coste de alimentación, sobre todo de piensos, de concentrados, e unha alimentación máis saudable para os animais. Podemos reducir tamén o uso de piensos, de concentrados, mediante cultivos na propia explotación agrogandeira, cereais, remolacha, nabos, patacas, cabazos, froitas. Lóxicamente, o benestar animal é mellor que se están estabulados. Ademais, os animais poden desenvolver o seu comportamento natural, non? Fozando, correndo, socializándose, e teñen ou soportan un menor estrés que na cría intensiva. E todo isto contribúe a unha mellora da calidade da carne, non? Isto, aínda que, por exemplo, en algunhas explotacións ou granxas de porco celta en piñeirais ou eucaliptais, nas que non lles dan castañas, bolercas, ruíns das que falábamos antes, sino solamente pienso, pero o feito de que se movan máis, de que corran, de que ten unha incidencia, unha mellora considerable tamén na calidade dos produtos cárnicos derivados. Tamén ten algúns inconvenientes, por exemplo, que é un manexo máis complicado que se temos os animais estabulados, lóxicamente, unha maior dificultade para distribuir o alimento, o pienso que lles levemos, ou as castañas bolercas, se lles levamos. É máis difícil que a alimentación sexa equilibrada, porque uns animais dominan a outros e non nos deixan comer, e outros comen primeiro, outros comen despois o que lles deixan, en fin, eso, pois, como en todos os grupos sociais, pois hai quen domina. Unha maior dificultade para a aplicación dos programas sanitarios. Con maior frecuencia se perden os identificadores, os crotales, que identifican cada un dos animais, porque o porco celta é unha raza autóctona en perigo de desaparición e, polo tanto, están rigurosamente controlados todos os animais que temos en Galicia. Seguimos un pouquiño falando desto, dos sistemas silvopastorais con porco celta en soutos de castiñeiros, algúns datos productivos. Normalmente, a primeira cubrición ou inseminación se fai cando teñen as futuras nais 10-11 meses, teñen entre 114 e 115 días de xestación, máis longa que nos porcos de granxa de cría intensiva. O intervalo entre partos é 180 días, o número de partos por ano 2, mentres que nos porcos blancos de cría de granxas intensivas é algo máis de 2. Unha prolificidade de 12 a 14 vacoriños por parto e unha lactación de 45 a 60 días, que é casi o doble da habitual dos porcos blancos de explotacións intensivas. Pesan ao nacer entre 1,1 e 1,3 kilos, o destete entre 5 e 8 kilos,
poden entrar no monte a partir duns 18 ou 22 kilos, cando xa, lóxicamente, están destetados, levan tempo destetados, xa se foron endurecendo un pouquiño. A idade de sacrificio entre 12 e 14 meses, máis dun ano normalmente, é dicir, bastante máis longa que a idade de sacrificio dos porcos de granxa habituais. Un peso vivo medio sacrificio de 150 kilos en peso vivo, 120 en canal, e unha ganancia media diaria de peso de 0,3 a 0,6 kilos, que está fundamentalmente en función da cantidade de castañas que haxa ese ano, tamén da carga gandeira, que lles toque máis ou menos a cada animal, e tamén do pienso, da cantidade de pienso que consuman, que normalmente son 2 ou 3 kilos por día. É animal, é cabeza. Hai algunhas normas que regulan este tipo de explotacións, por exemplo, o Real Decreto relativo ás normas mínimas para a protección dos porcos. As normas van, en xeral, na dirección de evitar o sufrimento animal, do benestar animal, e tamén de evitar o deterioro daquelas bosques, daqueles outos, no caso que nos está ocupando agora, nos que poidan establecerse estes sistemas silvopastorais. Este Real Decreto fala da castración, prohibindo en xeral a castración cirúrxica, invitando a acudir á castración química, a vincadura nasal, que son eses ferretes que se lles poñían antes, que agora non está permitido no fuciño aos porcos para que non fozaran, ou o corte dos rabos, para que os porcos celtas, cando están estresados, morden e arrincan os rabos uns aos outros. Entón, unha práctica para evitar eso é cortarles os rabos, pero que eso tampouco se permite, as normas tampouco permiten actualmente. Hai un Real Decreto, outro Real Decreto, porque establecen unhas normas básicas de ordenación das explotacións de gando porcino extensivo. Aquí, permítese a castración cirúrxica das femias cando van estar en explotacións en zonas onde hai xabarín, que en Galicia é prácticamente toda Galicia, para evitar o cruzamento de xabarís con porcas celtas. É un decreto da Xunta do ano 2011, polo que se desenvolven as normas básicas de ordenación das explotacións porcinas extensivas, que vai na dirección de evitar o sobrepastoreo e sobreexplotación e danos ao solo, ao arboredo, contaminación de augas, etc. Establece unha carga máxima de 15 porcos por hectárea en animais de ceba, que son os que normalmente utilizaremos no sistema silvopastoral en Souto de Castiñeiros, o que supón 2,4 unidades de gando maior por hectárea, e exixe un programa de manexo e de rotación que ten que aprobar a Xunta para garantir que se cumplen eses estándares que establece a norma. Un posible modelo de sistema silvopastoral con porco celta no Souto de Castiñeiros sería considerar que imos ter entre 100 e 150 árbores por hectárea, unha aceptable produción de castaña a partir dos 10-15 anos de idade dos castiñeiros e unha produción media de castiñeiros xa adultos de 40 a 50 kilos de castañas por árbore, aínda que, como sabemos, eso é variable de uns anos a outros, e tamén sabemos que hai casos, hai castiñeiros que poden chegar a ter producións moi elevadas, do orde de 100 kilos por hectárea por algún ano. É importante que no período de ceba, como xa comentei, que os porcos consuman entre 4 e 5 kilos de castañas por animal e día, para que os ácidos grasos insaturados, cardiosaludables da carne do porco celta e, sobre todo, do xamón, que, como comentaba, é o produto estrela, teñan a proporción óptima, que lle dé de cara as características organolépticas, de sabor e olor, fundamentalmente. Ese equilibrio de ácidos fundamentalmente son o oleico, o steárico e o palmítico, consíguese con esa alimentación na que entren as castañas nos 2 ou 3 últimos meses de ceba. E entón, o modelo sería o que imos a comentar. Supoñendo 100 árbores por hectárea,
45 kilos de castañas por árbore, teríamos 4.500 kilos de castaña por hectárea, que consumen os animais 5 kilos por día durante os 2 últimos meses de ceba. Eso permitiríanos ter 15 porcos por hectárea, a carga máxima permitida polo decreto da Xunta, 2,4 unidades de gando maior por hectárea. E se temos en conta que cada 8 ou 10 kilos de castañas que comen os porcos supoñen unha ganancia en peso de 1 kilo, en peso vivo, pois a ganancia de peso cos porcos, o engorde dos porcos coas castañas serían de 30 a 40 kilos. Esa ración diaria de 4 a 5 kilos de castañas por animal e que os porcos durante o período de ceba engorden coas castañas do orden de 30 a 50 kilos son estándares considerados aceptables no caso do... Estos son datos que se refiren ao porco ibérico. Son datos estándar que se consideran aceptables para que a calidade dos produtos cárnicos sexan óptimas. Normalmente, consumirían 2-3 kilos de pienso por animal e día, eso non solamente no período de ceba, durante todo o ano. Deixamos os sistemas silvopastorais e para ir rematando, pusímonos a importancia ecolóxica. Vemos que o castiñeiro ten unha gran importancia económica en distintos frentes, sen dúbida. Ten tamén unha gran importancia ecolóxica e paisaxística. Como decíamos, contribúe a conservar os solos, a regular o réxime hidrolóxico, a mellorar a calidade das augas. Os froitos, as castañas, son tamén alimento da fauna salvaxe, do xabarín, do corzo, de algunhas aves. E, ademais, como podemos apreciar nesta fotografía, que está tomada na Serra do Courel o ano pasado, despois do incendio salvaxe de verán que arrasou unhas 11.000 hectáreas desa fermosa serra, pois, nalgúns casos, os bosques de frondosas, entre eles os soutros de castiñeiros, contribuíron a frear o paso do lume, que avanzaba polas zonas de piñeiros e polas zonas de matogueiras, fundamentalmente. Decíamos que tamén os outos contribúen ao patrimonio cultural, tanto material como inmaterial da nosa terra. Todavía se conservan nos nosos outos algunhas construcións que eran esenciais no pasado, no cultivo do castiñeiro, no aproveitamento dos outos, as ouriceiras ou corripas, esas construcións que normalmente eran circulares, e de pedra, en algún caso cuadradas, nas que hai variedades de castaña que caen os ourizos, non abren e deixan caer as castañas, sino que caen os ourizos cas castañas dentro. E iso sucedía tamén cando se variaban os castiñeiros, pois caían castañas, pero tamén caían ourizos sin abrir. E abrir os ourizos cerrados manualmente pois é difícil e, ademais, pois é moi doado mancarse, pincharse, non? Entón, o que se facía era eses ourizos sin abrir, metíanse nas ouriceiras, nesas construcións, aí permanecían un tempo, normalmente meses, producíase unha fermentación, iban abrindo por si mesmos os ourizos, deixaban sair as castañas, e con eso, por unha parte, conseguían abrir os ourizos sin ter que abrirlos a man, e por outra parte, alongaban tamén o período de uso, de aproveitamento das castañas frescas. Iban ao mellor hasta o Nadal, ou despois do Nadal incluso, había castañas nas ouriceiras. Os sequeiros e as caniceiras ou canizos son outros elementos tamén importantes relacionados co aproveitamento dos outos. Os sequeiros era onde se secaban as castañas. Como eran tan importantes na alimentación, tiñan que ter castañas todo o ano. Entón, cando se acababan as frescas, pois tiñan as pilongas, as secas, para seguir aproveitando hasta que chegara outra vez o outono, e pudera haber castañas frescas de novo. Iso facíano, ás veces, nas lareiras. Nas lareiras, por riba da lareira, pois tiñan o canizo, que ás veces eran táboas furadas, como as que vemos aí nesa fotografía, pero outras veces eran simplemente varas, largueiros,
un pouquiño separados uns dos outros para que pudera pasar o calor e o fume, e por riba poñías as castañas que co fume e calor da lareira se iban secando. Nos sequeiros era o mesmo, pero eran construcións ad hoc, frecuentes, por exemplo, na Serra do Courel, onde se poñían as cariceiras ou canizos, por riba as castañas, por baixo facíase lume, e así se iban secando. Hoxe as castañas secas pois son un produto de luxo, non? Porque se as castaña fresca pois está, bueno, nas fruteirías e por aí pois está a 4 ou 5 euros, pero as pilongas pois están a 10, 12, 15 euros o kilo. Hai festas populares, non? Como os magostos, relacionados coas castañas, os tambores, a pisa da castaña. Esas castañas secas, cando se recollían da caniceira, pois metíanse nun saco e logo golpeábanse sobre un cepo de madeira para que soltaran a casca, non? E logo, con este aparello que se chama bandoxo, unha persoa experta, pois iba movendo a castaña e as cascas, de maneira que co vento ibanse separando os trozos da casca e quedaban as castañas limpas. Pois todas estas prácticas, que eran prácticas habituais no manexo da castaña no pasado, no noso rural, pois hoxe son motivo de festas, de celebracións, de conmemoracións, como a festa da pisa da castaña en Froxán, no Courel. E tamén temos un patrimonio natural importante relacionado cos soutos de Castiñeiro. Temos, como decíamos, máis de 80 cultivares tradicionais, 23 deles rexistrados pola administración, de alguna maneira, como se tiveran algún tipo xa de cualificación ou de certificación. Hai unha representación deles, casi todos son das montañas orientais de Lugo e de Ourense. Algúnas son máis ou menos resistentes á vespiña, que é o que se indica aí cando se pon a vespiña. Algúnas son boas para producir castaña, froito e madeira. Unhas son máis resistentes ao frío que outras, en fin. Algúnas, como a negral, ten un importante interés como polinizadora, porque o castiñeiro, aínda que é un árbore que ten flores unisexuais monoicas, é dicir, que ten as masculinas e as femeninas no mesmo pé, na mesma árbore, pero no caso de moitas variedades non se autopoliniza, ten que haber unha polinización cruzada, e por iso son importantes estas variedades polinizadoras, como a negral, que ten uns estames moi longos e, polo tanto, pode dispersar o pole con moita facilidade. Outras variedades teñen estames moi curtos e, polo tanto, polinizan moi mal ou non polinizan. Tamén os outos son un hábitat da Rede Natura 2000. É un hábitat protexido por esta normativa europea que creou esa Rede Natura 2000, que realmente é unha norma dirixida, é unha norma, a norma de protección ambiental máis ambiciosa que se desenvolveu desde logo en Europa e seguramente no mundo, que pretende conservar os ecosistemas que temos actualmente e tamén as especies de flora e de fauna que chegaron aos nosos días. E entre os hábitats que protexe, nos que son de tipo bosque, de arboredo, que son os que figuran aí nesa proxección, están os outos, como vedes, son o código 9260, e temos en Galicia, según o plan director da Rede Natura 2000, 11.600 hectáreas de soutos de castiñeiros incluídos na Rede Natura 2000, polo tanto, protegidos por esa norma. Representan aproximadamente o 35% dos soutos que temos en Galicia. E tamén, desde o ano 2007, temos en Galicia un catálogo de árbores senlleiras, no que, nese ano 2007, a árbore máis representada era o carballo común, o quercurróbur, seguido do castiñeiro, con 8 exemplares. Actualmente, pois xa temos, foise ampliando ese catálogo, e actualmente o catálogo galego de árbores senlleiras inclúe 17 castiñeiros, 13 na provincia de Ourense e 4 na de Lugo, e 5 formacións ou agrupacións de castiñeiros, unha en Lugo, 2 en Ourense e 2 en Pontevedra.
Aquí, por exemplo, un dos castiñeiros incluídos, catalogados no ano 2007, o castiñeiro da Capela de Begonte, que non é un castiñeiro excepcional, ten unha altura de case 13 metros. Normalmente os castiñeiros monumentais non destacan pola altura, porque como se demoucan periódicamente, se cepan periódicamente, se fradan, pois entonces non se lles deixa alcanzar unha gran altura. Destacan, eso sí, polo diámetro do tronco. Este, por exemplo, da Capela, pois ten un perímetro normal de 6,60 metros, que tampouco é excepcional. Hai castiñeiros catalogados que teñen máis de 10 metros de perímetro normal. Este está catalogado non pola súa dendrometría, hai moitos outros con maior dendrometría en Galicia, senón por unha razón de tipo cultural, pola que se chama o castiñeiro da Capela, porque na oquedade, na cavidade do seu tronco, o pintor de Bamón de Vítor Corral pois esculpiu unha imaxe da Virxe do Rosario e a atención na propia madeira do castiñeiro, ademais, e en atención pois a esa razón, a ese valor de tipo cultural, pois está no catálogo, non polas súas dimensións. Tamén está catalogado o souto de Rozavales, un souto de variedade amarelante, centenario, é moi fermoso, no concello de Manzaneda, na provincia de Ourense, que a mí me gusta, cando poño esta foto, comentar que é unha demostración de que os outros de Castiñeiros son bosques artificiais, antrópicos, non naturais, porque, se vos fixades, os castiñeiros están en liña, non? E iso non é habitual que o faga a natureza. Ou o souto da Rubial, en Parada do Courel, onde temos castiñeiros como os que vos decía antes, cunha letra, neste caso unha letra N, indicando o nome da casa do propietario. Neste caso, é un souto que hai outros soutos mellores no Courel. Tamén se catalogou en atención a un valor de tipo cultural, porque é o souto de Uxío Novoneira, como sabedes, o poeta do Courel, de Parada do Courel. E os castiñeiros que pertencen á súa casa levan a N do seu apelido, de Novoneira. É unha das últimas incorporacións ao catálogo, xunto con este, a Castilleira de Ramil, no pobo de Ramil, moi cerquiña de Triacastela, cunha altura de 22 metros, un perímetro normal de 9 metros e uns 800 anos de idade. E, bueno, xa para terminar, pois comentar que estes monumentos naturais pois non solamente teñen un valor simbólico, sino que, se os valoramos desde o punto de vista económico, con algunha metodoloxía das habituais neste eido, como a norma Granada, que é unha metodoloxía de valoración de arboredo moi bello, monumental, insustituible, e é unha metodoloxía aceptada incluso en procesos judiciais, é dicir que, bueno, non é unha metodoloxía, digamos, gratuita, que nos saquemos da manga e digamos, pois dá 300.000 como podía dar 50.000. Ben, pois o Castiñeiro de Pumbariños, que é un dos máis, vamos a comentar simplemente para terminar os tres máis, vamos a chamarlles, vale a redundancia, monumentos vegetais máis monumentais de Galicia. O de Pumbariños, que está en Manzaneda, na provincia de Ourense, nese souto de Rozavales, que víamos aí un momentiño, pois aplicando esta norma Granada, pois hai unha valoración de máis de 400.000 euros. No de Souto Grande, que ten un diámetro, unha circunferencia do tronco todavía superior, case 800.000 euros. E no de Oreal, tamén máis de 700.000 euros. É dicir que, bueno, isto danos unha idea, por exemplo, do risco que correría unha persoa que lle faga dano a un destes monumentos vegetais e que sexa denunciado por ese dano. Este é o de Pumbariños, o dos 400.000 euros, do concello de Manzaneda, cunha altura de 16 metros e unha circunferencia normal de máis de 12 metros. O de Souto Grande, en Vilariño de Conso, tamén na provincia de Ourense, con 13,70 metros de altura e 13,60 metros
de circunferencia normal. Este catalogouse no ano 2011, nunha ampliación que se fixo do catálogo do 2007. E, por último, o de Oreal, en Viana do Bolo, con 11 metros de altura, 11,50, e 14,17 metros de circunferencia normal, que é o de maior circunferencia normal entre os catalogados, entre os incluídos no catálogo galego de árbores senlleiras. Moi ben, e hasta aquí chegamos. Moitas gracias. Moitas gracias. Se hai alguna pregunta? Sí. Hai micrófono? Bueno, si lo digo muy alto, Sí. Si lo dices moi alto, igual te escucho. yo vengo de Dinamarca y ahí tenemos pocas castañas que se comen. Vinieron con los monjes franceses en no sé cuándo. Pero tenemos muchas castañas que no se pueden comer. ¿En dónde te estás refiriendo? Dinamarca, castañas que no se pueden comer. ¿Pero en dónde? Dinamarca. Ah, en Dinamarca. Sí. Y esas castañas las llamamos castaña de caballo. No sé por qué, caballos, ¿no? Pero son castaños que crecen de forma natural, no plantados. Pero que no se pueden comer. Mi pregunta es si también hay algunos de esos en Galicia. Sí. Y se usa la madera de esos. ¿Perdón? Se usa la madera. Las Claro. castañas que no se pueden comer. Se usa la madera de esos. Sí, en los castaños de lo que yo llamaba los soutos bravos, de castaños que nacen de semilla, que no están injertados. En esos castaños bravos, francos, nacidos de semilla, sucede, claro, puede haber alguno que tenga castañas, que dé castañas de cierta calidad, bastante buenas, aprovechables, comestibles, ¿no? Pero también puede suceder que dé castañas que realmente no tienen carne, que no tienen almendra, que no son comestibles, ¿no? Pero bueno, lo que sí pueden ser productores, pueden tener un buen porte forestal y producir madera de buena calidad, ¿no? Para tener una garantía tener la garantía de castañas de calidad, pues hay que acudir al injerto, para tener la garantía. Las danesas que no se pueden comer son así de grandes. Y tienen la castaña dentro, pero no se puede comer. Pero tienen almendra grande y carnosa. ¿Y son castaños del país? ¿Son castañas sativa? No sé qué clase son, nosotros la llamamos Pero castañas de caballo. ¿Es en las ciudades o es en el monte? Bueno, no tenemos monte, pero es en la naturaleza. Sí, es en la naturaleza, y se usan para jugar los niños y cualquier cosa, pero comerse no se pueden y son bastante grandes. Sí, hay un castaño, ¿no?, que es otra especie y que no tiene nada que ver, además, con nuestro castaño, que se llama castaño de Indias, que es muy utilizado en plantaciones, en parques, en jardines, a veces en áreas recreativas, que produce, en el nuestro, las castañas son los frutos. En el castaño de Indias, las castañas son las semillas. Y las semillas del castaño de Indias son muy parecidas a nuestras castañas, ¿no?, a las castañas del castaño del país, de castaña sativa, ¿no? Pero no son comestibles, ¿no? No son comestibles por los humanos, ¿eh? Para algunos tipos de ganado, sí, por ejemplo, para los caballos. De hecho, el árbol se llama Aesculus hippocastanum. Hippocastanum quiere decir castaño de caballos, ¿no?, porque parece ser que para los castaños de carreras, de razas selectas de carreras, que les produce una buena musculatura y bueno, que es un alimento apreciado para... Eso es lo que llamamos en Dinamarca, castaño de caballo. Pero seguramente no es el castaño sativa, el castaño europeo. Seguramente no. Es muy raro que un castaño
europeo que diga castaña grande con almendra grande, iso que non sea comestible. Sabrá mellor ou peor, pero comestible debe ser, non? Boas tardes. Vostede falou de moitos aproveitamentos dos outros da castaña. Quería preguntar se ve posibilidade de aproveitar, por exemplo, turísticamente os outros. Coñecemos, falou da festa da pisa en Froxán, podemos falar de concurso de tapas de castaña que tamén existe no Courel, etc. etc. Vostede ve posibilidade de aproveitar turísticamente os outros? Turísticamente. Bueno, os outros son bosques que producen unha paisaxe atractiva, ben valorada cando se fan estudos de psicoloxía da paisaxe, destas enquisas que se fan, se trata de valorar entre que sea cualitativamente a calidade paisaxística. Eu creo que a calquera dos que nos gusta, dos que somos do medio rural ou nos gusta pasear polo medio rural, pois valoramos a paisaxe dos outros. O feito de que, bueno, hai moita xente que se move ao campo precisamente por eso, para disfrutar da paisaxe, ou porque lle gusta a fotografía de paisaxes, ou porque lles gusta logo, son aficionados á pintura, e logo lles gusta representar ese tipo de paisaxes. Pero, bueno, o castiñeiro, desde o punto de vista tamén da produción micolóxica, ou do aproveitamento micolóxico, eso sí que está moi directamente relacionado tamén cos aspectos turísticos, é dicir, coas rutas. O mismo que no Courel se fan rutas de sendeirismo, por exemplo, Marcos, a súa empresa de Pío Paxaro. Ou se fan a veces, que con eso xa non estou tan de acordo, a veces pois carreiras ou camiñatas multitudinarias, afortunadamente agora se están apartando das zonas máis sensibles, pero en algún momento pois hasta as querían meter pola devesa da Rogueiro, o bosque máis emblemático da Serra do Courel. Pero o mesmo que se fan actividades dese tipo, pois se poden facer rutas botánicas, se poden facer rutas micolóxicas. No Courel que hai distintos tipos de sustrato, as covas tamén das kársticas, das zonas calcarias, por rutas con interés xeolóxico, tamén hai moitos restos, porque que seguramente a moitos vos extrañará, que o que hoxe a Serra do Courel estivo no fondo do mar no pasado, hai moitos fósiles de animais mariños, e todo eso pois son valores, agora que ademais é un parque xeolóxico mundial declarado pola UNESCO, pois son aspectos que hai que poñer en valor, para aproveitar de forma turística, ordenada, de forma sostible, sin estragar ou sin matar a galiña dos ovos de ouro, pois eses valores. E os outros, pois vamos, desde o meu punto de vista, pois contribúen tamén a eses valores, ademais, vamos, son partidario de fomentar tamén eses aspectos de tipo cultural dos que falábamos, como a festa da pisa, os magostos. Magosto tamén é xa tradicional a festa da castaña, de Folgoso e de Seoane, un ano nun sitio e outro ano noutro. Incluso aspectos didácticos, como pode ser o tema das doenzas, das enfermedades, as variedades da castaña, que no Courel hai unhas 12 ou 15 variedades moi interesantes e ben representadas. Pois todo iso, sobre todo para a xente nova do Courel e para os visitantes de fora. Todo iso, a veces, interpretamos o turismo como solamente ir por ali, pasear, bonito, facer fotos, ver as orquídeas. Non, hai que intentar, ás veces, tamén que se saque algo de proveito, desde o punto de vista cultural, que se aprenda algo, bueno, pois aí, claro, sería interesante que algún día o Courel sexa parque natural, que eu penso que o merece, sen dúbida, e que entón, porque eso supoña tamén uns investimentos e que poida haber guías de natureza e todo eso que poidan facer, bueno, estes traballos de ensinanza, ou desde o punto de vista didáctico, aproveitar esas visitas
e esas rutas para que a xente se quede con algo máis que con aquilo de que bonito é isto. Non? Alguna pregunta máis? Sí. Espera, que xe pase o micrófono que eu de oído xa non ando moi ben. Imagino que no caso do Un poquinho máis alto, se funciona eso. Imagino que no eido do turismo esta regulación que plantexa sería en canto á limitación de número de usuarios e unha vixianza, porque podería afectar dende as raíces das árbores máis lonxevas, máis senlleiras, ata o propio ecosistema da zona. A verdade que non yo entendí moi ben, Si, eu refírome a que se se fai un uso turístico do tradicional, que estamos acostumbrados a un turismo bastante masivo, podería verse afectada tanto o ecosistema da zona, a flora, a fauna, como as propias árbores que son máis lonxevas e máis senlleiras. Por exemplo, no eucaliptal de Chavín, o abo está rodeado para estar protegido porque as propias raíces estaban vendose afectadas por tanto tránsito de visitantes. Se refire a un aproveitamento. Está ponendo de exemplo o abo de eucalipto ou de Chavín de un problema causado precisamente por tantas visitas. É dicir, está falando de se o turismo pode provocar danos e non se fai de forma controlada. Indudablemente sí, o sea, o turismo se non se fai de forma controlada, sostible, pois pode causar danos e ademais pode causar danos moi importantes. Se nos centramos outra vez na que dices tú do eucaliptal de Chavín, do abo, que está enfermo, que está bueno, pode ter que ver a compactación do chan por exceso de visitantes e que queren ademais abrazalo e ver canta xente é necesaria para abrazar o tronco e todo eso, non? Pero, bueno, aparte disso, hai tamén problemas de tipo sanitario, non? Que poden estar, por outra parte, de alguna maneira, agravados precisamente pola debilidade que pode ter o árbore por ese pisoteo e por esa compactación do solo. Pero, se volvemos ao Courel, un dos atractivos do Courel son as orquídeas silvestres, que nos meses de maio, xuño, realmente hai 20 e tantas especies que son un atractivo, son unha preciosidade, realmente. Hai moita xente que vai ao Courel a ver as orquídeas. Todo iso, se non hai un control, que habitualmente non hai, realmente pode ir á zona das zonas calcarias, que é onde aparecen as orquídeas calqueras, non fai falta ningún permiso, o que se fai falta permiso, o que está prohibido, é arrincar as orquídeas ou tratar de sachar e sacar os tubérculos para logo reproducilas nunha maceta na casa. Está prohibido porque é unha zona especial de conservación da Rede Natura. Habería que pedir a autorización á Dirección Xeral de Patrimonio Natural. Pero, claro, como non hai quen controle ou quen haberá algúns axentes ambientais, pero, lóxicamente, non poden estar en toda a serra, os poucos que hai ali. É seguro, eu estou totalmente convencido de que haberá persoas que van ver as orquídeas e lles gustan tanto que dicen, pois eu vou sacar e levarme unha para casa. E digo que estou seguro porque eu en visitas que teño feito, ademais controladas, con profesores de estudantes, a Devesa da Rogueira, pois se non estás moi encima, pois seguida che aparece cunha plantiña de cibro que quere levar ao xardín, ou para a súa casa, ou para a súa aldea. Entón, iso, por unha parte, é un labor de educación, de sensibilización social, de que realmente, cando se incrementa o nivel de coñecemento, de aprecio, de valoración e de sensibilidade, normalmente a xente xa non o fai, sabe que eso non se pode facer e non se lle ocurre facelo. Pero mentre non se chega a eses niveles, hai xente que o fai. Non podes poñer un guarda, un vixiante ou un garda civil do Seprona detrás de cada persona, pois pode suceder. Penso que
Desde ese punto de vista, pois, tes toda a razón de que o turismo pois, debe ser non debe ser masificado, porque normalmente as masas é cando se cometen as maiores tropelías, e debe ser, de alguna maneira, pois, organizado, regulado, controlado, vixiado, e tamén, se non queda máis remedio, pois, con sancións, se algún comete un delito, unha infracción, e hai que dar exemplo, non? Bueno, pois se non hai máis preguntas, imos terminando. Moitas gracias pola vosa atención. Mañá continuamos.